na praza de María Pita, no centro da cidade da Coruña. Esta praza está dedicada a unha das mulleres máis importantes da historia de Galiza. Pero que foi realmente María Pita? Por que acontecemento histórico será recordada por sempre? Muller de pobo, exixente e decidida, é unha das mulleres máis importantes da historia de Galicia. A súa gran contribución á historia, pola que sempre será recordada, tivo lugar no ano 1589. Durante ese ano, Sir Francis Drake, corsario da Mariña Británica, asediou a Coruña facendo unha importante brecha na muralla que protexía a cidade. As tropas españolas loitaron durante días contra os ingleses, pero cada vez era máis difícil resistir ao ataque inimigo. Pero, cando a marabunta inglesa se dispoñía a entrar na cidade, a valente María Pita bateu cunha lanza ao alférez que portaba a bandeira inimiga. Despois subiuse ao muro da cidade vella e berrou: "Quen teña honra que me siga". Nese momento o pobo encheuse de valor e alcanzou a vitoria.